Ola, moi boas. Benvidos a xente toda. Sabucedo acollevos. Pechade os ollos e visualizade con nós ese lugar do que vides, que tanto amades e polo que estades aquí. Pechade os ollos e imaginadeo así como vos presta que estea, libre de eólicos, minas e mafias. A voz da alarma acudistes e alarmadas colleremos hoxe forza para facer valer os nosos dereitos. Dereito a información rigurosa, dereito a defenderse, dereito a conservar a vida. Neste mesmo instante, a xente de Muros e Noia estáse concentrando diante da Xunta contra a autorización dos verquidos da mina de San Fix. Está comenzando a foliada en Cerqueda, en Malpica. Hai asociacións preparando os contenciosos e moitas veciñas nas súas casas coidando o gando e a xente. Están con nós tamén. Fillas do vento, as alarmas invocamos a memoria rebelde. Temos presente a nosa xente presa. Celebramos a resistencia dos colectivos, asociacións e veciños que nos fixeron camiño. Benvida a toda a xente, firmeza e contundencia nos tempos que veñen. Comece o encontro, comecen os compromisos. A defensa da terra é autodefensa. A burla verde, o pobo organizado. Contade con nós. Tan grande que traímos tolerar que todo é mafia, as leis simulas usar ya non se toca, a terriña non se rouba, puxado porque nas coida. Que traímos tolerar que mafia, as leis simulas usar terriña non se toca, a terriña non se rouba, que si para o inferno, puxado por quen a coida. Viñemos hoxe aquí a coller enerxía para seguir loitando contra a destrucción da nai terra, no mar, no vento, nos montes, nas praderías, nos ríos, reforzando os mesmos soños e loita daquela rede que formamos naquel entón, a burra negra, fai xa 20 anos, contra a desfeita do Prestige. Vos, a veciñanza de Sabucedo, vosotros alá no Roncudo, na Costa da Morte, tamén en Touro, tamén dende a Terra Xa. E aquí estamos hoxe de todas as rexións do noso país para loitar a par e buscar máis saúde para todas as criaturas. Daquela xa marcamos uns vencellos que agora están a abrollar nesta burla verde, nas ás do vento que bican as nosas raíces. Sentimos agora mesmo aquela calor
e aquela emoción. Agora, Óscar, o neto da Challeira, fai memoria arestora daqueles tempos liberadores do noso pobo, que volven a abrollar agora neste acto que estamos a celebrar hoxe. Co seu medio de comunicación, a Radio Roncudo dá pulo a todos estes golpes de liberdade, que buscan máis enerxía, que buscan a nosa luz contra toda desfeita. Sí, máis recursos renovables, sí, pero non de calquera maneira. Destruindo o medio natural, non, nunca máis. Destruindo o mundo das nosas criaturas e de nós mesmos, non. Por eso queremos seguir coidando dende sempre como estas eiguas que limpan todos os anos os nosos prados e estes recantos, arrebatando ás comunidades e veciñanzas o seu propio medio, as súas raíces, entón non seremos capaces de crear máis vida. Por eso agora escoitamos a Óscar coa súa protesta. Meses antes de morrer de pena na súa humilde cabana, Manfred Ganninger, o alemán de Camelle, tivera un soño profético. O cadáver dunha balea emerxía das aguas no medio dunha marea negra. A inmundicia do monstro capitalista tinxía de escuridade os nosos corazóns, mentras os déspotas de traxe e gravata ían de caza ou andaban a xogar as agochadas. As nosas xentes de Beiramar, da man de solidarias de todo o país, encomenzaban un dos versos de resistencia poética máis dignos da nosa historia. O Prestige é a balea negra que profetizara man, mais os seres que defendemos e amamos o mar somos a dorna que navega cara ao solpor, sabendo ser cerna de carballo centenario, fusión da terra e do mar, que surca o océano da dignidade das nosas xentes. Temos a forza do mar e do trebón, e como mar cantamos e bruamos. A día de hoxe seguimos a sufrir unha nova burla negra que tinxe de negros noso microcosmo rural. A lacra dos lumes forestais que ano tras ano arrasan as nosas montañas e vals. Móstranos cal é o futuro que a mafia das eléctricas, mineiras ou madereiras queren para o noso país. Buscan ferir de morte o noso rural. Mais resistiremos desde a unión e o cariño que se mola das ensinanzas das nosas aboas. A burla negra do chapapote dos incendios mostrounos máis unha vez que só o pobo salva o pobo, como as bravas xentes do Caurel, pobo unido e forte que defendeu a terra e os bosques, fonte da que emana a súa historia, diante da total neglixencia das administracións públicas. Parecera que quixeran deixar que ardera todo, mas non contaban co amor e a defensa da natureza que protagonizaron as poboadoras das montañas orientais da Galiza. E hoxe, poucos meses despois, a vida se esmola e lembranos que sempre hai esperanza. Temos claro a quen temos diante. As industrias que ameazan a nosa terra son mafias que utilizan a intimidación e o medo, que teñen en nómena os seus sicarios, que visten traxe e gravata e moran e parasitan nos parlamentos. Xentes de oscuro corazón, psicópatas narcisistas que non coñecen o amor. Sabémolo ben en Corme, onde da man do progreso chegou a desfeita da repotenciación do parque eólico do Roncudo, ferindo de morte a costa que vai de Brantuas ao faro Roncudo. En lugares como Candelajo, Aldea do Roncudo, a Poza da Lagoa, un humedal único na nosa comarca, o Petón da Gabriela ou o Alto da Jurita, a vida desprendeuse da terra grazas a esta burla verde do espolio das enerxéticas. Dicir que este proxecto foi declarado ilegal por o Tribunal Superior de Xustiza. Mais aínda seguimos en pé, guiadas pola enerxía das mulleres das encrobas, polo marmurio do vento nas polas do Castiñeiro, polo amor máxico das nosas aboas, garantes da tradición oral, pola pedra da serpe de Gondomil e pola responsabilidade histórica que nos toca asumir. Co amor fraternal por bandeira, berramos ben alto que loitar na defensa da terra é loitar pola nosa dignidade como ser, como pobo e como cultura viva que existe e resiste ante esta burla verde. E berremos ben alto todas que só o pobo salva o pobo. Só o pobo salva o pobo.
conde Guizán e Pastora loitaron na burla negra dende as Mariñas. E agora dano a facer tamén dende a Terra Chá, os seus berces, así contra as especies invasoras das multinacionais que asoballan o noso, queimando os nosos recursos e destruindo os colectivos e as asociacións das nosas veciñanzas. Bo día a todos e a todas. Eu veño da Terra Chá, de onde procede tamén Alfonso, e veño tamén das Mariñas, das terras de Antorín Faraldo. Quero decir que este país está construído a nosa historia, a base de espolio. Espolio mesmo dende a Idade Media, cando mandaron cortar as oliveiras, é unha historia continuada tamén de persecución da nosa lingua e de persecución de todo o que somos. Este país está construído basicamente pola nosa lingua, pola terra, polo mar e polo ar. Xa nos quixeron espoliar a lingua, nos quixeron tamén espoliar a terra, en base ao que foi a cuota láctea, todas as medidas que tomaron, tanto no plano forestal, enchendo todo de eucaliptos, como no plano gandeiro e mesmo no plano agrícola. Seguiron despois intentando fastidiarnos o mar, botándonos de moitos caladeiros que eran tradicionalmente galegos. Despois continuaron tamén cos embarrancamentos por falta de protección do noso medio mariño, e agora quérennos espoliar o ar. Pero ao mesmo tempo a nosa historia, construída a base de espolios un tras de outro, tamén é unha historia de resistencia contra todo este acoso que nos ven de fora. E seguimos aquí, agora pelexando pola terra, pelexando pola lingua, pelexando polos nosos recursos, pelexando tamén polo noso ar. O ar que é de todos, non é das multinacionais, non é da Xunta de Galicia, non é de ningunha institución. E por iso estamos aquí, pelexando polo país, pola nosa independencia. A independencia non é unha palabra vacua, é tomar as nosas propias decisións sobre o que é noso, sobre o que é de todos, que é este país. Non vou decir moito máis, simplemente animar a todo o mundo a que siga pelexando, porque ao final os únicos que vamos a salvar este país somos nós, o povo consciente, o povo loitador, e polo tanto moito ánimo e adiante con estas e outras movilizacións que son máis necesarias hoxe que nunca. Moitas gracias. Así, en contra de todo o que destrui o noso, a beleza da nosa paisaxe, a música dos nosos paxaros, a auga e a frescura da auga das nosas fontes, as mañas destas éguas que poboan estes montes, políticas e administracións nefastas que non teñen en conta o sentir das nosas comunidades. Agora unha veciña daqui, Concha, vai transmitirnos a querenza polos vosos lares e no seu corazón latexa todo este recanto da terra de montes que hoxe nos acolle a todas e a todos. Nacín no 1954 nas Quintas de Codeseda. Son pois nena da aldea, medrei entre os animais da casa, eran parte de nós. Meu irmán e máis eu da cabalo das restas da casa levábamos as vacas ao Fuxubello, onde precisamente nace o río das Quintas. Moita rapazada fomos pedra de grade e pedra de sementadoira. Todo un título. Agora, xa entrando en anos, abofé que cando penso niso, atoas moi pouca cousa. Tan pouca ventaxa algunha para a xente do común que viñese dos gobernos, menos dos monopolios. Recordo que polos anos 60, os carros das vacas, había que poñerlle á forza unhas chapas de colores. Era o tributo para que poidesen andar cos carros pola estrada.
vaya ironía. Todos foron golpes para a vida nas aldeas. Agonía, direi, que irreversiblemente para o rural. Pero hai máis. A emigración deixou eivada a Galicia, sobre todo a interior. Eucaliptos, encoros, minicentrais. Os galegos hai ben tempo que debésemos ter luz gratis. Un canon especial galego. Galicia é excedente en electricidade. Non hai máis que mirar e ver como a nosa enerxía eléctrica marcha para a meseta en chegando a Canda e o Padornelo. Vaise porque a levan a bo prezo. Agora tocan eólicos. Para as eléctricas, din produtores de enerxía verde, non somos máis que cotas de altura, onde a poder ser que os ventos zoen ben e os muiños así produzcan máis. Que saben eles de biofilia? Si, estar atada ás raíces que configuran a natureza, o medio ambiente, as tradicións, as costumbres. Marcan e trazan, fan e desfan. Nada, nin un pouco lles preocupa se destruyen sen respeto nin consideración a nosa flora, os nosos montes, a nosa fauna, en especial neste noso caso, sen ter para nada en conta os nosos animais libres nestes montes. Hoxe aquí estamos nun lugar máxico, de todas e todos nós, comunal, e non hai mellor momento que xuntar esforzos e valorar o que é noso e defendelo. Queren sacárnolo e temos que facernos escoitar. Son horas. Tanto Concha como moitas e moitos de nós peregrinamos casi todos os anos a estes espazos ateigados da nosa paixón como a pobo. Ainda lembro como fai 2 anos, en plena pandemia, empapelaron as nosas aldeas e vilas con cartaces de cor vermella con esta proclama: a rapa das bestas non camiña soa, o festival de Pardiñas non camiña só, a resistencia nunca camiña soa, brindando cunha das nosas bebidas, onde a par todas e todos berrábamos: a resistencia nunca camiña soa. E ora tamén proclamamos: vivan as nosas festas, todas e todos, vivan as nosas festas. Burla Verde somos un exemplo de saber descubrir e descuidar e cuidar, o noso patrimonio, dende os petroglifos e mámoas que transmiten miles de anos da nosa unión e comunión con todas as criaturas. En esta liña celebramos hoxe o voso trato e agarimo coas eguas e con todas e todos os seres. Unha arte da que queremos aprender e contaxiarnos. Por eso nós somos testemunha de compañeiros que cada edición volven á terra xa, magoados e cansos, pero tan satisfeitos de estar aquí no trato cotián coas eguas todos os anos na rapa das bestas. Por eso non esquecemos ningunha criatura, non esquecemos nin o Umia nin o Lérez. Gracias ao voso amor sabucedo, a naturaleza Galiza está a encher de forza, en dignidade e máis vida contra as defeitas que queren devastarnos. Porén, cando volvemos das vosas romaxes, espallamos estes recendos e esta música aos nosos lares. Un veciño voso que está aquí, Manolo Cavada Castro, escritor totalmente entregado e identificado con Sabucedo, foi o que a min, por exemplo, me deu a coñecer a vosa vida e, sobre todo, a rapa das bestas. Este gran filósofo e estudoso da nosa cultura sementa cos seus versos
e coa súa poesía este amor que hoxe estamos celebrando. Por eso lembramos a ele, como non, o seu tío tamén poeta, Xosé Manuel Cavada. Vamos uns versos un pouco cativos, pero cheos de verdade e de emoción en relación con todo isto que estamos a dicir e que estamos a aplaudir. Titulo eu estas palabras desta forma: Recendos Montesíos de Sabucedo, onde estamos. Quero cantar os recendos desta bella e nosa terra, tenra e fermosa cal neno que soña soños de seda. Monstros non quero ou mecanos de fora aquí trasplantados. Quen vos quere aquí traer do diñeiro está namorado. Quero vivir e cantar na compaña da laberca e así o meu ceibe canto arriba entoar con ela. Atordante o teu xirar, tarabela fachendosa, nin compraces nin nos vas, a muiñeira é a danza nosa. Naceu esta entre os muiños de correntes de augas vivas, como as bestas de Montouto que o vento porta nas crinas. Comunal é o noso canto fronte a escuros intereses. Seremos sempre nós mesmos, déixenos ou non nos deixen. A prol do noso loitamos, da vida e da nosa fala. Lúa e estrelas na noite, de día o sol na montaña. O que non é de ninguén, de todos é propiedade. Só ceos e terraceibes dan-nos nidia a eternidade, nin nos mares chapapote de negruras nunca máis, nin brancuras na montaña dos gigantes do metal. E se as nubes queres ir, velaités o arlene da laberca en espiral, que da terra o ceo ascende, peregrina do alén no seu voar namorado, que da terra o ceo ascende dende o niño quente ao alto. Fermosura é vos Galiza, non a deixes de formar. A beleza non se vende a ninguén por vil metal. Non nos coidamos só a nós. O tesouro montesío das nosas greas de bestas é para nós gran desafío. Se con elas nos medramos, elas medraron connosco. Xunto con elas formamos un só e bifronte pobo. De lobos saben as bestas, hainos tamén entre humanos. Mais bestas e humanos xuntos, ben seguro que triunfamos. Nestes versos rexeitamos eses sons metálicos dos eólicos que queren taponar os nosos oídos, impedíndonos a ollada e a música das criaturas que conviven con nós sin medir as consecuencias, igual que no mar, onde están a varar e a morrer os seus habitantes, vítimas de tanto lixo e ruídos como cheiramos a cotío. E non podemos destruir o noso universo, privando as nenas e os nenos deste patrimonio e deste futuro. A nosa fidelidade e a vosa sempre nos obrigan a vivir cada día nesta unión e nesta loita. Mesmo servíndonos así de escritoras e escritores chairegos e de outros creadores,
Eu quero lembrar aquí a un fillo tamén desta terra, de Cerdedo, Manuel Espiña, gran mestre meu e amigo, que foi o que traducío a nosa fala, a alma do noso povo, os evanxeos, e que foi o que dos primeiros en celebrar as misas en galego polo mundo adiante. El que nos recordou tamén a outro veciño nacionalista como el, Antón Rodríguez Fray, anterior a el, e tamén fiel á nosa cultura e á nosa fala. Por eso agora, traballando xuntas e xuntos por todas as comarcas, David Otero, que está a espallar esta quentura e paixón por todo o país, tamén nos transmite coa música do río Sulla e Umia dende a estrada a súa palabra apaixoada. Bo día a todas e a todos. Nestes ventos nosos de primavera, neste abril, busco esencia matria montesía e atopo terra desespero. Desespero por tanta espuria ocupación que en nada nos respecta nin coñece. As vozas nosas populares, polos cumes bravos e rebeldes destas aldeas tan lexítimas de nós, ben certamente acusan usurpacións, bradando na dolor xigante dun comunal sufrir. Queren eles colocarse, señores, nas terras puras do que somos, nas das casas das nosas orixes, nas neneces e nas das mocidades, e así queremos declarar que as valentías escribilas no sacro papel sen paro das nosas vidas. Tamén aquí, en fala nosa, nunca vencida, rogaremos firmemente, pobo, a unirte, proclamando xusto e necesario de loitar, para activarnos nas conciencias afiadas e facernos escoitar por tanta aldraxe. Veñen homes monta arriba contra nosa, traen muiños gigantes para fendernos os camiños. Como loros de palacio discursean e fannos crer mentiras, comenencias. Queren volver ermos os nosos chans, negarlles vida libre ás nosas bestas. Gárdense deses propósitos, non abusen, que os nosos ventos, que os nosos montes non son, señores, valor de cambio. Programen outra cousa e escoiten, que así non, de non facelo, teñan en conta e saiban que daquela serán as nosas palabras as que se notarán todas elas talgadañas, indo e vindo, xusticeiras. Outro creador, tamén chairego, músico e escritor, Mero, vai interpretarnos O Carro, ese poema de Manuel María que consideramos na terra xa como noso propio himno. Mero, tamén un loitador a prol da sustentabilidade da nosa nación, como ten demostrado na defensa das nosas terras contra minerías, minas abertas e os eólicos. Arestora acompañado con esta outra loitadora, Beatriz Pérez Mosquera. Eles están tamén na primeira liña da recuperación da nosa saúde, da nosa paisaxe, dende Mesía, dende Lanzar. Xa ninguén, por eso meu carro canta, canto seu eixo tamén, que
a seña ardade me espanta. Non canta na cha ninguén, por eso meu carro canta. Cantos e baixo tamén, que a seña ardade me espanta. Non hai canto tan fermoso, fino como má subío, aunque as pegadas saudoso faise no ar chunchío. Non canta na cha ninguén, por eso meu carro canta. Canta o seu eixo tamén, e a seña ardade me espanta. E o meu carro é cernadura, sabese carballo e freixo, que fermos a súa feitura, que lixeireza do eixo. As cousas vanse aledando por onde o meu carro pasa, carreta merma probando, traeme a colleita pra casa. Non canta na cha ninguén, por eso meu carro canta. Canta o seu eixo tamén, e a seña ardade me espanta. Non canta na cha ninguén, por eso meu carro canta. Canta o seu eixo tamén, que a seña ardade me espanta. Tamén rexeitamos as empresas concesionarias como as das minas de Touro, que teñen unha historia de desfeita, de impacto ambiental, que leva a persoas como Isabel, que arestora nos acompaña, a unha historia de loita, ela e as veciñanzas daquela comarca. E queremos que sexa ela unha das loitadoras máis rexas contra esta destrucción ecolóxica, a que agora, coa súa palabra, nos axuda a ser sensibles a todas estas destruccións. Bo día a todas e todos. En Touro e o Pino tuvemos unha mina a ceo aberto entre finais dos anos 70 e 80 do século pasado. Cando viron que o prezo do cobre xa non era rendible para os accionistas, a empresa que a explotou, Río Tinto Minera, decidiu pechar, desmantelar e marcharse. Como fixeron e seguen a facer en moitas outras latitudes. Aquí temos moitos exemplos. Touro, Monteneme, Barilongo, As Encrobas, Sanfins, sonaramos a todos eses nombres. Hoxe están manifestándose en Santiago en contra dunha delas, da de Sanfins. Estamos coas compañeiras ali loitando para que non sigan vertendo. Todas estas minas foron pechadas sin restauración e siguen contaminando a día de hoxe, décadas despois. A minería a ceo aberto é unha das actividades industriais máis dañinas para a terra, deixando-a totalmente desproveita de biodiversidade, con enormes ocos mineiros, as augas superficiais e subterráneas contaminadas por metais pesados e, na maioría dos casos, enormes balsas de lodos contaminados a perpetuidade. En Touro e o Pino, a pesar de facer 40 anos ou máis que pechou a mina, non se vixiou nin se obrigou a unha restauración, nunca, máis alá de plantarlle eucaliptos, utilizalo como vertedoiro de residuos peligrosos clausurado con fondos públicos, e outro vertedoiro de residuos que din non peligrosos, que a día de hoxe nos invaden de cheiros a toda a veciñanza e din que eso é normal.
Mentras, a Administración, lonxe de exixir aos actuais donos que compraron esos terreos e teñen os dereitos mineiros e exíxeselles que o restauren, lonxe de exixirlles unha restauración das augas, aceptan a transmisión dos dereitos mineiros no ano 2017 para volver reabrir a mina a unha empresa chamada Cobre San Rafael, creada expresamente para reabrir esta mina polos mismos que a pecharon con outro nombre fai 40 anos. Os mismos que agora teñen actividade mineira en Río Tinto, unha multinacional con sede en Chipre chamada Atalaya Mining. Isto acontece a miúdo, non só na mineira, nas eólicas tamén acontece. Crear empresas pantalla para facer o traballo e logo, se vai mal, descapitalizala e dar de creba para evadir as responsabilidades deixando que sea a Administración quen pague ou non pague ninguén e o suframos todos a veciñanza. Cando en agosto de 2017 soupemos da intención de reabrir a mina cun novo proxecto, as veciñas e veciños de Touro e O Pino decidimos que non era o futuro que queríamos. O recordo das voaduras, os tremores das paredes das casas á hora da comida, o recordo dos cascallos e as pedras que salen disparadas e caen nas eiras, nos tellados das casas, o ruído continuado da maquinaria, o polvo contaminado que entraba nas casas e enchía os campos de labradío, as hortas, que se facía perder a colleita, as augas contaminadas dos ríos que siguen a día de hoxe, os pozos e as fontes que secaron, que siguen secas a día de hoxe, os grandes camións seguido polas pistas que impedían que nós puidéramos usalas, dándolles prioridade a eles sobre o terreo, un acto de colonialismo, as chousas, os soutos, as terras de labradío que se perderon e o monte que se desfixo, nunca máis volvemos ver a pena da lebre, está desfeita, está chea de residuos, todo irrecuperable. E chámanlle minería sostible. Ahora din que fan eso con outras técnicas. As técnicas son que fan todo máis rápido, desfán todo máis rápido e destruen máis terreo. Tampouco queríamos novas balsas de lodos tóxicos con risco de rotura ao lado das nosas casas, de enorme capacidade. A menos de 300 metros da aldea habitada de Arinteiro, a menos de 500 de Bama, donde vivimos e donde temos os nosos medios de vida. Que futuro nos ofrecen se non é coller a maleta e irnos? O non a mina foi un clamor, ao que se uniu toda a sociedade galega, como tamén o fixeran en Corcoesto. E puidemos sentirnos arroupadas, agradecidas, o que veu a demostrar que cando a xente se une, pódese conseguir paralos e expulsalos. Aprendemos a loitar, a denunciar, a ir todas a unha, a unir forzas e decir non. Isto acontece en moitas partes da nosa terra. Temos demasiadas ameazas das mineiras que veñen de man de grandes multinacionais espalladas por todo o territorio. Repito, Alberta, Sanfín, Xianceda, Muras, Silán, Landoi, Monteneme, Encrobas, Corcoesto, As Viñas e unha longa lista. Temos dereito a decidir sobre os nosos medios de vida e non somos colonia de ningunha multinacional nin de ningún goberno que queira destruir o noso medio. En Touro a día foi negativa, despois de case 3 anos de loita de toda a sociedade, pero seguimos denunciando, exixindo a restauración das augas e dos terreos e a caducidade do dereito mineiro, que se vayan. A día foi recurrida nos tribunais pola empresa. A pesar de ser negativa, queren utilizar as argucias legais dos seus grandes gabinetes de abogados para que lles autoricen a abrir. Por unha parte, fan publicidade nos medios de comunicación pagando, nos equipos deportivos pagando, dicindo que eles non contaminan, que este é un proxecto novo. Pero non existe tal proxecto novo. O que está recurrido nos tribunais é o vello, e por moi novo que sea, sempre será vello e malo.
O patrón repítese polos numerosos casos espallados pola nosa terra. Sondeos sin autorización, obras sin licencia, vertidos e contaminación das augas e do dominio público hidráulico, destrucción das terras de espazos protegidos, humidais, espazos da rede natura, destrucción de elementos de patrimonio cultural e natural, acaparamento de terras de labradío e cultivo, unha longuísima lista a cambio da promesa dun puñado de empregos por pouco tempo e malos. A cambio de que? De botarnos da terra e de deixar unha herdanza envenenada. Temos o dereito, pero tamén o deber e a obriga de denunciar, de opoñernos, de non creelos e evitar o que consideramos unha burla verde da minería insostible, do extractivismo, dos eólicos, ante a pasividade da administración e non consentir que nos expulsen da nosa terra, nin a destrúan, non permitindo nunca a licencia social para operar. máis eólicos, máis minas, máis eólicos. Temos que ir xuntas. Todas as minas contaminan, os eólicos destruen. Moitas gracias a todas, non ás minas. Estamos aquí neste mar de creación, de reivindicación, de amizade. Como dixen xa, unindo o alento e o espírito das nosas comarcas e rexións do noso país. Por eso, antes de escoitar a rumbolla, imos tamén hoxe, é o día da danza, tamén, e imos tamén sentir o frescor da nosa terra. E vexo que temos tamén unha historia, unhas raíces. Xa no 1950, un escritor que estamos honrando na Terra Chá este ano, Aquilino Iglesia Alvariño, escribía sobre Sabucedo no 1950 no xornal La Noche. Dicía: Sabucedo, terra de augas novas e fermosas pastizais, nos tempos no que a bautizaron debía sinalarse polos seus valados de sabugueiros, floridos por estos días e rumorosos de abellas. Nesta terra de frescor ten unha ermida de gloria San Lourenzo, e herdade de ermita e unha grea de eguas do monte que enche as cañadas e vagantas de relinchos ardentes. Entre abril e xuño, a grea multiplícase de poltriños áxiles como corsos, como hoxe, ven a bracear, a correr, a vocear sen fin. Por eso, agora escoitamos así esta música. Tedes que cantar con nós. Isto que ven agora. De casar pa Castro, terriña de moita leña, hei de traer un feixiño pra cando rumbo lla veña. A Xuana, ardecha Troia, ven conmigo a bailar e volar rumboia. Viva rumboia, rumboia viva, viva rumboia, que sea noite día. Fericuando, marcha mañana, fericuando, para La Habana. Fericuando, marcha mañana, fericuando, para La Habana.
E agora, celebrando como Xesús, o que nos transmitiu un Deus que é amor, se fai presente cando vivimos así este espírito de irmandade con todas as criaturas, imos celebralo escoitando as súas palabras que nos vai ler Tania na última cea, cando se reuniu cos seus colegas, cos seus compañeiros de viaxe, celebrando este amor que hoxe nos une. Naquel tempo, díxelle Xesús aos seus discípulos: como o Pai me quere a min, así tamén vos eu quero. Permanecede no meu amor. Se gardades os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, como tamén eu gardei os mandamentos do meu Pai e permanezo no seu amor. Díxenvos estas cousas para que a miña ledicia estea en vos e así o voso gozo sexa cumprido. Este é o meu mandamento, que vos queirades ben uns aos outros, como eu vos quixen a vos. Dende a terra de Galiza chamamos pola irmandade, berramos pola xustiza. Os frates que Galicia clamaban na súa loita, os irmandiños e agora ti pai os fillos escoita. Santo estíe o teu nome, habemos santificare, que o noso povo galego nace se poña a medrare. O teu reino veña a nose, que de xusticia e verdade, para lle sermos fies queremos sementar galego. A santa bondade coñeza de vos mellores e non se fagan caprichos de caciques e señores. Date o pan de cada día, que no mundo é alimento, se xa repartido que ninguén faga noso Pai que estás no ceo, dende a terra de Galiza, chamamos pola irmandade, berramos pola xustiza. E así, bendecindo este pan e este viño, que son un sinal da nosa unión, celebramos cando ti recollíchelo nas túas mans e despois de bendecilo repartíchelo dicindo: tomade e comede todos del, pois este é o meu corpo que se vai entregar por todos vos. Este é o cáliz do meu sangue, que tamén reparto entre todas e todos vos, como sinal do meu amor e da miña fraternidade. Por Cristo, con El, en El, a ti Deus Pai omnipotente, na unidade do Espírito Santo, todo honor e toda gloria, por sempre eternamente. Líbranos, Señor, de todo mal, de toda destrucción, de toda guerra, de toda violencia. Fai ficar a nosa vida na igualdade, no amor a todas as criaturas, para así transmitirte, a través dos nosos feitos e desta celebración nosa, deste día de compromiso, de festa, de loita polo ben, por Xesucristo, o noso Señor. Amén.
Este Xesús que se fixo pequeno e humilde como un neno das nosas casas. Felices os chamados a esta celebración. Señor, eu non son merecente de que entres no meu fogar, mais unha palabra túa abonda para me salvar. As persoas que queiran comulgar poden achegarse. Que non fai falta que se achegue, que vas repartir por aquí pan e viño. A ver, se a cuestión de repartir as cosas viño. Agora imos rematar a nosa celebración, imos rematar e achegadesvos aquí e aquelas e aqueles que queirades comulgar, pois vai ser un pouco o remate desta celebración coa que estamos comenzando este día de festa e este día de alegría. Toda misa é unha acción de gracias, por eso gracias aos organizadores, a todas as criaturas, aos paxaros, as eguas, a todas e a todos que hoxe están saltando de ledicia con nosotras e con nosoutros. Entón xa digo, imos rematar co berro seco un amigo noso, tamén daqui de Cotobade, desta parroquia, que foi veciño noso en Cabana de Bergantiños, Saturnino Cuiñas, pois foi o que inventou o berro seco, que nós repetimos a miúdo e que hoxe imos escoitar despois de cantar o Magnífica, que nós ali donde nace o miño, pois cantámolo todos os anos cando comeza o outono na festa da dignidade e da igualdade. A ver se cantamos todos ao final o estribillo, que é ben sencillo. A Virxe de Guadalupe dixo Deus cantuera nena, magnífica pois te fixas en min sendo tan pequena, magnífica pois te fixas en min sendo tan pequena. Vamos todos! Ondiñas veñe, ondiñas veñe, ondiñas veñe llevar, non te vai a riaxeira, que te vas a marear. Diránme todos los povos, ainda sendo humildosa,
A ver que facemos no berro seco. O berro seco é unha suma de impos de toda a xente para conseguir, para cadar un fin complicado e difícil. O certo é que era empregado polos canteiros cando tiñan que mover unha grande mole de pedra e entonces xuntábanse e ao mesmo respirar e alentar facían un impo e eran quen de mover unha pedra que individualmente non serían capaces. Diso se trata, de que no sentido figurativo hoxe nós aquí nos comprometamos a que non nos asoballen máis, a que nos xuntemos coa forza do que queirades. Eu farei unha pequena proclama ao principio, despois, se queredes, agachámonos, poñémonos de pé, agachámonos para coller alento e berramos forte todos xuntos para que se sinta precisamente o berro seco. O berro seco prodúcese cando despois de facer o máximo ruido que poidamos berrando, quede o silencio, absorte no silencio ese golpe maravilloso e necesario de discrepancia. Por exemplo, eu vou ler eu quero que este noso berro chama a todos os corazóns e nas nosas conciencias. Ten que ser un berro enorme que se sinta en Galiza adiante. E máis alá da nosa terra xa, que viñemos proclamando, inmensa, porque berrando forte e alto quero reivindicar ese amor, o amor á terra, o amor ao noso, o amor a nós. Entón agora, xuntos, agachámonos, vamos a nós. Cuerpo de Cristo. Berrade forte! E desde ese amor poder empatizar cos máis necesitados, defender os máis débiles, protexer a quen máis nos necesita. Hoxe é un acto de amor á terra, na defensa das nosas formas de vida centrais que respectaron sempre a natureza. Unha, dúas e tres! Faremos un último berro. E si, na hermandade desta premisa afectiva do querer e tamén querernos, exiximos respecto para o que é noso, agrandarnos na dignidade e na vontade de querernos tamén a nós mesmos, nesta lingua e cultura, nesta propiedade de sermos. Vamos alá. Unha, dúas e tres. Chamaremos a atención, chamando os demais para correxir tantas leis inxustas ou comportamentos inhumanos. Berremos para que prevaleza sempre o amor e o respeto